Os equipos dese de Chantada xa adestran no Sangoñedo despois deste parón de Nadal. O xuvenil esta fin de semana xa ten encontro oficial contra Ourense. Os de Óscar Méndez queren seguir coa boa racha que tiveron antes destas mini vacacións e xa están preparados para a seguinte proba. O partido non será sinxelo xa que os da capital ourensá van de quintos xusto despois dos chantadinos e tamén son unhos firmes candidatos ao ascenso. Afrontámoslo co máximo traballo posible nos entrenamientos e queremos sacar algo positivo porque sería un impulso casi definitivo da boa racha que levábamos hasta ahora e poder saltar o próximo día aquí contra o Coruxo o posto de ascenso ou clasificarnos aí arriba dunha vez por todas. Bueno, este parón, que pensas ti que vos pode afectar en algo positivo ou negativo? Eu creo que o parón, por unha parte, non foi bon para nós porque levábamos unha racha moi boa, levábamos 6 de 7 partidos ganados e cortounos un pouco a dinámica, pero bueno, sabemos que este partido é importante, seguro que vamos dar todo o posible, ainda que houbera un parón de 2 semanas e xa está todo olvidado. Ahora vamos a afrontar este partido con máximas ganas para poñernos aí arriba e lograr os 3 puntos que nos fan moita falta para conseguir un intento de ascenso, polo menos. Posible, é complicada, sábese de principio de temporada que vai ser unha cousa moi complicada, o Porriño vai primeiro, xa está moi distanciado, pero o segundo posto é un pouco máis accesible e podemos logralo sempre que sigamos con esta racha e que podamos, sobre todo, facernos fortes fora da casa que é vital para lograr algo importante nesta categoría. Por outra banda, os cadetes esta xornada descansan, pero saben que a tempada non é nada fácil, polo que xa adestran para non perder o ritmo e afrontar con garantías a reta final da tempada. Temos que seguir entrenando ben para así poder seguir nos postos que estamos e seguir gañando partidos. Porque, bueno, fixestes hasta ahora unha temporada moi boa, non? Vas aí de primeiros, que ainda con 2 partidos a maiores, pero de primeiros na Liga, non? Sí, imos de primeiros e gracias ao traballo e esforzo de toda a temporada hai que seguir así para así optar á Liga, a ganar a Liga. E este parón, que pensas, que pode ser positivo ou negativo? Pode ser positivo porque así mellora o físico da tempada. Bueno, e que esperas desta segunda volta? Bueno, esta segunda volta toca nos ahora contra un rival difícil que é o que van de segundos, con 2 partidos menos que o Barco e temos que traballar ben para ganarches.